vamos a iniciar a terceira sesión destas xornadas de saneamento e depuración de augas. Esta noite vamos a falar de sistemas de depuración alternativos basados en plantas. En primeiro lugar, vai a falar Javier Santiago Díaz, que traballa para a empresa PT3 Enseñería Natural, Enseñería Aplicada. Sí, Enseñería Natural. Enseñería Natural. Do grupo Aguaí, sí. Él é enxeñeiro forestal e traballa en sistemas de fitodepuración e enxeñería biolóxica para a diseminación de augas residuais e restauración fluvial. E combina diferentes técnicas, especialmente traballa con filtros verdes de macrofitas en flotación. Entonces, bueno, teño aquí, colaborou en diferentes proxectos, entre os cales se citan Aquaplan Project, Life Plus, do Concello de Abegondo, que seguro que moitos vos coñecedes de a visita de Abegondo, no proxecto Marteo da Diputación da Coruña, e proxectos en funcionamento que teñen en estes momentos que conseguir averiguar a Edad del Cervo de Augas de Galicia, a Edad de Niño Davia da Consellería de Medio Rural, a Edad de Porto Quintans de Vilaverde en Coristanco para Augas de Galicia, teñen proxectos en funcionamento para administracións públicas moi importantes. Despois nos falará David de la Barca. David é doutorado en Ciencias Ambientais pola Universidade da Coruña e traballa en unha spin-off da universidade. Esta é unha empresa que xurde a partir da investigación da universidade para transferir un pouco este coñecemento de investigación ao mundo, á sociedade, ás empresas, polo que sei. Son 5 socios europeos, universidades, pequenas e medianas empresas especializadas no sector de depuración de augas. Traballaron no proxecto europeo Highway, que se titulaba Operación e Validación de Humedales Construídos de Alto Rendemento, e a empresa recibiu o premio Innova Emprende, o terceiro premio no concurso de ideas innovadoras Green Weekend da Coruña, e foi elexida entre os 50 mellores proxectos innovadores na convocatoria de Growworking o GAIAS, na edición Galicia Open Future. É dicir, que é unha empresa innovadora e con moito futuro, por que vexo. Ben, eles teñen experiencia, esta empresa ten experiencia en tratamentos, sobre todo de efluentes de adegas, de piño, e teñen proxectos tamén para zonas urbanas en Lalín, e entendo que hai un proxecto en Cerredo, que estáis por aí. Estamos aí. Vale, intentando. Entón, bueno, os dous, como vedes, tanto Javier como David teñen bastante experiencia e traballan en cuestións moi innovadoras, e seguro que nos van a explicar cousas interesantes das que podemos aprender moito. Vos deixo entonces con Javier. Vale, gracias. Bueno, gracias a todos por estar aquí. Vamos a falar, sobre todo, vou intentar facer a exposición así moi gráfica, con moita foto, para non aburrir moito tampouco. E vamos a falar, sobre todo, do que son os filtros verdes flotantes, que é unha idea, que surgiu, está patentada pola Politécnica de Madrid. Bueno, somos un grupo de empresas que nos encargamos de desenrolar e poñer en práctica, porque é a enxeñería aplicada e a resolución de problemas, bueno, pues con este tipo de sistemas. Bueno, esta diapositiva poño sempre, un pouco, supoño que estes días xa se vería bastante este asunto, pero a situación dos núcleos rurais en contraste cos núcleos costeiros, onde hai unha elevada densidade nos núcleos costeiros de poboación, que contrasta coa elevada dispersión dos núcleos rurais, que dificulta a posta en práctica dos sistemas tradicionais ou convencionais, polo que é necesario pôr en práctica outros sistemas alternativos de saneamento que sexan sostibles, tanto ambientalmente como económicamente. En ambos casos, os erros acaban pagando os ríos en vertidos incontrolados, os acuíferos que acaban infiltrando todas esas cargas contaminantes, acaban nas masas de agua. A diferencia un pouco entre sistemas intensivos e sistemas extensivos, os sistemas intensivos son os que lle chaman as tecnoloxías convencionais, son, as depuradoras que están instaladas nas grandes cidades, que teñen, son sistemas secuenciais donde a velocidade de reacción se acelera mediante un aporte enerxético.
Os sistemas extensivos, por contra, o funcionamento, a velocidade de reacción dos procesos son a velocidade natural. É dicir, non se está acelerando ese proceso de depuración. Os sistemas intensivos ocupan menos espacio e os sistemas extensivos, por contra, ocupan máis espacio. Dentro un pouco das tecnologías extensivas, os que son os sistemas naturais de depuración, hai varios tipos e nos vamos a centrar no grupo 3, que son os que imitan os procesos naturais de depuración de lagoas e de ríos. E dentro dese grupo fundamentalmente están os lagunases e despois os lagunases con filtros de macrofitas en flotación, que é o que vamos a ver. Outro tipo moi semellante son os humidais construídos, que simulan as condicións dos humidais naturais, que, falaba despois David, me parece fundamentalmente ese sistema. Bueno, as plantas que se empregan de todas as especies que hai, que susceptibles ou que depuran a natureza, as especies que se van a usar nestes sistemas son as coñecidas como macrofitas emerxentes ou helófitas emerxentes, que son plantas que arraigan no fondo do humedal e a parte emerxente sale a atmosfera. Un pouco a base científica así da depuración consiste basicamente en coller o que é auga residual e poñela en contacto con bacterias e oxígeno para que se produzca unha digestión aeróbica. Ese é casi o fundamento da depuración biolóxica. Como se lle aporte ese oxígeno a auga residual para que se desenrole a flora bacteriana é un pouco como se diferencian os diferentes sistemas. Xa dixemos que as tecnologías convencionais aportan ese oxígeno mediante soplantes, aportando enerxía, e os sistemas naturais, pois, hai diferentes mecanismos, dende a fotosíntese ata a difusión do oxígeno molecular a través dos tecidos das plantas, que é onde nos vamos a centrar, as plantas, as macrofitas emerxentes, e despois a alternancia de ciclos de humectación e secado, onde se van alternando, que, onde me parece que falaban dos leitos bacterianos que funcionan con ese sistema. Se bota auga, se deixa que respire, ese oxígeno a toda a masa bacteriana. Como funcionan as plantas macrofitas? A planta macrofita, digamos, que ten un sistema de tecidos moi especializado na subsistencia nunhas condicións determinadas, donde no sistema radicular, por estar arraigado no fondo do humedal, ten moi pouca concentración de oxígeno. Entón, estes tecidos o que fan, a parte aérea verde, a parte que está emerxente por fora da lámina de auga, colle oxígeno atmosférico e por un proceso físico, é dicir, non é un proceso fisiolóxico, sino que depende dunha diferencia de presións isostáticas entre a atmósfera e o sustrato, transfire oxígeno ata o sistema radicular. É o sistema radicular o que difunde ese oxígeno. Se collemos esa planta e a metemos na auga residual, conseguimos que esa planta nos este inyectando oxígeno a ese medio residual que ten unha demanda biolóxica de oxígeno. Esa é a base fundamental do filtro de macrofitas en flotación. Entón, o que se consegue facendo flotar unha macrofita é poñer todo o sistema radicular en contacto coa auga. Entón, nese sistema radicular se vai a desenrolar todo o conxunto de flora bacteriana, que é a que realmente se encarga de depurar a auga. É dicir, a raíz fundamentalmente aporta un medio de soporte e un medio que oxixena esa zona da auga.
E así a flora bacteriana acaba desenrolando máis biomasa, co cal pois depura auga, pola reacción que comentábamos antes, de que había que poñer a necromasa da auga residual en contacto con oxígeno e con bacterias. Normalmente as plantas macrofitas son plantas que teñen un porte elevado, é dicir, son plantas que se plantan pequenas, pero chegan a cada, pois, ao mellor 2 ou 3 metros de alto. Poñer en flotación unha planta macrofita é realmente digamos, o eslabón que hai que resolver para conseguir que estes sistemas proliferen e sexan fiables, porque ao principio a planta desenrola ben, pero despois acaba tumbando. O tumbamento produce o afogamento da planta, bueno, pois que o sistema non vai arriba. Entón, ese mecanismo de soporte, teño aquí é unha estructura onde se planta a planta, digamos que se une como se fose unha cota de malla, se cubre toda a superficie de auga e aquí se desenrola o fito. A estructura flota, a planta tamén flota porque ten unha densidade menor que a da auga e, polo tanto, o que lle dá é un sistema de soporte e que evita que a planta tumbe. Entón, en función da dimensión da depuradora se reforza máis ou menos o que son as unións entre cada peza e isto cubre completamente a lámina de auga. Vemos un pouco o que é a sección dun tallo. Esta é unha tifa, que é a que fundamentalmente empregamos porque nos dá unha densidade radicular moi elevada. Decíamos que buscábamos esa densidade radicular para que aí se nos asente a flora bacteriana. Canto máis raíz en contacto ca auga, mellor, porque máis flora bacteriana vamos a ter. Un pouco aquí se ve a estructura, esa estructura formada por canales por donde... Bueno, ahora salí. Estas células, esas son estructuras formadas por células de parénquima, es decir, a sustancia nutritiva da folla, e forman eses canales por donde circula o oxígeno, por esa diferencia de presión entre a atmósfera e a auga residual. E aí chega o oxígeno da atmósfera ao sistema radicular. Cando poñemos en flotación todo un sistema, se crea como unha alfombra, un tapiz, que o que fai é crear unha zona aeróbica, unha zona onde a depuración, onde hai moito oxígeno para depurar, pero despois nos podemos xogar coa profundidade, creando zonas onde se den procesos onde non hai oxígeno, procesos anaeróbicos, pero tamén zonas de transición que son o que se coñecen como as zonas facultativas, que hai outra serie de microorganismos diferentes que, bueno, fundamentalmente producen a desnitrificación biolóxica. Bueno, pois no deseño de sistemas nos acabamos usando esta zona para desnitrificar. Entón, xogando a profundidade da lagoa, digamos que temos diferentes procesos de depuración. Deste xeito podemos establecer un sistema secuencial, pois diseñando unha serie de lagoas, e cada lagoa con unha función ligeiramente diferente. Cando se produce unha digestión anaeróbica, a digestión anaeróbica é termófila, polo tanto produce unha corriente ascendente, que é unha corriente convectiva, e, polo tanto, pon en contacto a zona anaeróbica coa zona estrictamente aeróbica. É dicir, hai unha circulación neste sentido, pero tamén hai outra circulación neste sentido. Co cal aí se produce todo un balance de recirculación de
de nutrientes e tamén de compostos con carga eléctrica, como son os coloides. Deste xeito tamén se elimina da auga o que son eses compostos coloidais que son os que lle dan ese color escuro á auga, a falta de transparencia e a turbidez. E a mesma diapositiva onde se ve un pouco mellor pois onde se produce esta a zona onde se oxida toda a necromasa e oxidación con oxígeno, porque o oxígeno lle aportan as plantas, e esta zona é onde se produce a digestión anaeróbica, sin oxígeno. Entón aquí é onde se producen toda esa serie de recirculacións que é o que potencia un pouco a depuración. Cando temos digestión anaeróbica tamén temos unha produción de moléculas que fundamentalmente causan malos cheiros, como son os metanos, sulfídricos. Esas moléculas, unha vez o filtro está formado, quedan atrapadas no sistema radicular e participan no proceso de depuración. O cal, o único que acaba saindo CO2, acaba participando tamén coa formación da parte aérea da planta, por un proceso fotosintético. Entón vamos a ver agora unha serie de fotos e vou comentando un pouco a construcción destes sistemas. Se crea unha lagoa, un buraco na terra, ese buraco obviamente está dimensionado según parámetros de cálculo. Se a illa se impermeabiliza con o habitual de utilizar EPDM, que é unha especie de caucho, ou en depuradoras grandes, pois láminas de polietileno que se soldan e quedan perfectamente selladas. Despois hai un sistema de colectores de entrada que o que fai é distribuir a auga por debaixo do sistema das raíces. Outro aspecto importante é a creación dunhas bermas, unhas escalóns laterais que se van a naturalizar despois e aí nos vai a arraigar todo ese sistema de filtro un pouco para conseguir que se forme un ecosistema natural, que é o objetivo final da lagoa, que se forme un ecosistema natural que funcione dun xeito equilibrado cos parámetros que necesita para depurar, cos parámetros de deseño, en función dunhas cargas de entrada e unhas cargas de proxecto de cargas de saída. Entón, esta é outra balsa, vemos o escalón, vemos os colectores de entrada. Aquí vemos outros colectores de entrada, digamos que aquí o circuito ven por aquí, sale por aquí, entra por aquí. Despois, estes son os colectores de saída. Aquí sabemos unhas bermas que están naturalizadas, é dicir, esta depuradora está lista para instalar o filtro de manantiales. Aí o que hai é sobre esta lona se instalou unha capa de terra vegetal protexida cunha xeomalla. Normalmente ou malla de pallas con nylon ou malla de coco. Este sistema, consulto coa serie de lagoas desta misma vista con esta lagoa. Aí se ven cianoficio, esta auga do río Anllóns, o sea que tampouco é unha auga moi limpa a que está avanzando, porque non é auga residual, esta auga do río. Este xa un pouco a posta en práctica do filtro, a instalación do filtro. Se instala sempre desde afora, porque hai que cumplir con as condicións de seguridade. Aparte porque, cando xogamos con diferentes profundidades, estamos falando de profundidades que poden ser de 3,5, 4,5 metros, ata 0,5 ou incluso algo menos. Por lo tanto, non é
Ainda que tamén entramos dentro, non é moi ortodoxo realizar a instalación do filtro desde dentro. Entón, esta outra depuradora onde se está instalando o filtro. Entón, digamos que se vai ensamblando a peza, se vai montando a planta e se vai desplazando o filtro sobre a lámina de agua. Este é o filtro instalado. Normalmente, cando a planta vende viveiro, sufre un estrés. Inicialmente, a planta entra amparada. É a que me refiro cando digo que entra amparada. Estas plantas teñen un ciclo anual, é dicir, cada ano morren e reviven. Son perennes. É dicir, o filtro non hai que replantalo cada ano, senón sería totalmente inviable. É dicir, a planta se seca, a folla entra en senescencia, e hai un balance, unha recirculación de nutrientes entre as partes, digamos, que se van morrendo e as partes novas que van emerxendo. Entón, durante o inverno, a planta ten unha apariencia como de folla seca. Como proceso de transferencia de oxígeno non depende da fisioloxía da planta, senón que depende dun proceso físico, a planta segue inyectando oxígeno mentras está seca esa folla. Obviamente en algo de menos cantidade, porque a folla seca perde masa foliar, pero segue co proceso. Mas esa folla seca tamén nos crea unhas condicións de mulching que favorece, digamos, o equilibrio desa flora que está por debaixo da lámina de agua. Digamos que lle crea unhas condicións climáticas máis benévolas fronte a situacións de fríos e incluso de chuvas ou granizos. Bueno, esta é un pouco a estructura como está montada, onde se ve algunhas plantas que están, bueno, como entrando en parada, outras que non. O problema da entrada en parada o temos casi resolto. Inicialmente a planta sufría moito o introducirse na cestilla, porque a cestilla ten que ser resistente. Ora, digamos que esta peza, que é xa de terceira xeración, xa temos prácticamente resolto ese problema da parada. Prácticamente un 80-85% das plantas que se instalan agora non entran en parada, entra alguna, pero moi poquinho. O calo filtro, unha vez que se instala, empeza a medrarse rápido. Se a depuradora ten carga orgánica, que ese é outro problema o que nos temos que enfrentar moitas veces. A depuradora se instala, pero non se lle suministra carga orgánica porque non se conectan os colectores e, por lo tanto, a depuradora ten que botar un ano ou dous sin carga. Bueno, este é o filtro, bueno, un mes máis ou menos. Este é un filtro formado, non está completamente formado aínda, pero é un filtro con 6-7 meses. Bueno, dentro dos diseños de sistemas que vamos a ver tipos diferentes, vamos a ver sistemas solo con macrofita flotante, pero tamén vamos a ver outras tipologías que combinan outras técnicas cos filtros flotantes. Estes son sistemas como que está na depuradora de cerro en Coristanco, donde hai un pretratamento, unha zona anaeróbica, unha lagoa de moita profundidade, entre 3,5 e 4,5 metros, outra facultativa de menos profundidade, 2,5 metros, depois unha de maduración que pode ter entre 0,5, 0,3, o normal é 0,5 metros. E despois hai, se se quere, desnitrificar unha recirculación que envía o efluente da saída á entrada, pero o envía a entrada directamente á zona facultativa, é dicir, non entra arriba, entra en profundidade. É un pouco o esquema visto en perfil, onde teníamos a lagoa anaeróbica, a facultativa e a aeróbica e a recirculación. Estos sistemas de cervo, en cervo, bueno, inicialmente se contaba con unha superficie, despois hubo que reducir esa superficie, e polo tanto tuvemos que resolver aí un problema gordo, que era transformar 3 lagoas nunha,
conseguir, bueno, pois reducir a superficie pois un porcentaxe que non contábamos. Entón, bueno, se fixo unha lagoa, unha única lagoa, en 1.125 metros cuadrados se está depurando a 1.500 habitantes equivalentes. O cal temos un ratio por debaixo dun metro cuadrado por habitante. Este é o deseño do sistema. Entón, para conseguir recrear esas tres lagoas, tuvemos que deseñar unhas cortinas verticales dentro da lagoa, que o que fan é sellar o contorno. É dicir, estas cortinas atravesan a lagoa e obligan o efluente a vir por aquí abaixo e subir por aquí arriba, cortar, recircular outra vez aí e volver a entrar na zona facultativa. Deste xeito se conseguiu emular esas tres lagoas nun sistema único. Foi un pouco, bueno, toda a construcción unha odisea, porque outro dos problemas que tuvemos é que digamos que a xeometría tampouco era máis favorable. Sería ideal poñer as lagoas neste sentido e facer circular a auga neste ou neste, pero non. Como había que optimizar o volumen de excavación, íamos ao río Lando, hubo que facer que o efluente seguise estando. O cal, neste sentido, o sea, neste aspecto é importantísimo que tanto os colectores de entrada como os de saída funcionen dun xeito moi equilibrado. Se hai un fallo, por exemplo, está funcionando máis esta zona que esta, temos aquí un problema de cortocircuito hidráulico ou de uso preferencial, o cal o rendimento da depuradora baixa. Bueno, xa se comprobou que efectivamente este non se suelen descompensar, pero este sí. E cando se descompensa, o primeiro do xeito que responde a depuradora é nunha subida nos sólidos en suspensión. O sea, se incrementan considerablemente os sólidos. Se volve a regular en un período de 15-20 días, un mes, os sólidos volven outra vez a valores normais. Pero bueno, un pouco tamén porque, digamos, que a liña de fuso é a máis desfavorable. E as cortinas que salaban neste sentido. Aquí vai un e aquí vai. Que son as cortinas A1 e A2. Este é o sistema de pretratamento, que é unha unidade compacta, leva tornillos Tamir, un para grasas, outro para desarear, para eliminar sólidos, e despois leva un sistema de flotación para as areas. Entra auga na cámara de entrada, esta de saída, e aquí é onde se recircula. É dicir, aquí un sistema con dúas gomas, o que fai é parte dese caudal volve á entrada da región. Este é o momento da instalación das cortinas. Para instalar esas cortinas, é dicir, para conseguir que funcionase o sistema, pois ao final recurrimos a tuberías de polietileno selladas que flotan por si mesmo, e se instalaban os tensores directamente contra as termas da lagoa, despois se sellaron as costuras con madeira. A madeira está permanentemente sumersida, non pudre, está aí. Este é o detalle tamén, bueno, dos colectores. Vemos aquí a rede de colectores foi un detalle, algo que hubo que priorizar, que se puseron, bueno, pues cada metro e medio se puso un colector. E isto é un proceso de naturalización da arena. Se mete terra, se mete a manta orgánica, e sobre iso se realiza a tratación. Bueno, outro detalle importante é o sistema de entrada. Se rompeu, digamos, aquí a liña hidráulica para poder regular fácilmente, simplemente xirando ou subindo este tubo, se regulan todos os colectores de entrada para que a auga que entra aquí sexa a mesma que entra aquí. Era o que decíamos antes, que pola liña hidráulica da
da depuradora, era importantísimo manter ese fluxo perfectamente homogéneo e equilibrado. Esta cortina está instalada, por tanto, e a auga está entrando por aquí, vai polo fondo, sube por aquí e pasa por riba da auga. Sería este. Entra por aquí e sai por aquí. Bueno, estos sistemas implantados con 3-4 meses. Bueno, estos sistemas en funcionamento con ano. Aquí as plantas xa teñen 2 metros de alto. Este un pouco o que entra, hai moita nata, non sempre hai estes depósitos aquí. De feito non deberían de estar aí, pero bueno, hai certos problemas. E bueno, este é o que sai, esta é unha muestra tomada por o website. Son 1500. É unha depuradora grande. Esta é unha mostra anual que fan. Bueno, aquí tamén hai que decir que si ben non entra moita carga, está entrando 5 veces máis caudal do que se contaba inicialmente. O cal o balance anual de carga orgánica ven sendo a mesma. Es decir, está diseñada, xa non me lembro, para unha cantidade de kilogramos de DBO. E ao final, bueno, ainda que vemos aquí que a DBO son 117, salen 21. Eses 117, si triplicamos o caudal, acaban sumando, é dicir, é un volumen neto a depurar alto. Esta depuradora, bueno, como as outras, a maioría das que temos, teñen o problema de que o caudal sempre é excesivo. O sea, nunca será a circunstancia de que o caudal sexa o de diseño. Hai momentos en que, bueno, aquí nesta, por exemplo, incluso 6 veces o caudal de diseño. Tamén é unha ventaxa a propia hidráulica da lagoa, non ter un medio soporte, ten a ventaxa de que, bueno, pois sairá menos depurada, pero pasa todo o proceso, toda esa cantidad de agua. É dicir, non se alivia nada desa agua. E, bueno, este outro sistema é o mesmo diseño, pero xa en 3 lagoas, que se implantaron no ano pasado en Coristanco. Inicialmente aquí había proxectada un solo núcleo de depuración cunha tecnoloxía convencional, con soplantes. Pois o alcalde quiso cambiar e implantar un sistema como de cerdo. Entón, o que fixemos foi xa aproveitar, en vez de diseñar un único sistema, eliminamos un bombeo grande que había. Se estudiou a zona, se instalaron 2 depuradoras en lugar dunha e se eliminaron os bombeos. Non se eliminaron de todo. Hai uns pequenos bombeos, pero están a pé de planta, o cal o consumo é moito menor. Digamos que están a unha diferencia de cota de 12 metros pegados á planta, o cal é mínima a enerxía que se consume. Bueno, este é o diseño, digamos que entraría por aquí, pasaría hasta a lagoa, vertería desta lagoa. Aquí inicialmente estaban proxectadas tamén as cortinas, pero bueno, finalmente, como non tiña sentido instalar estas cortinas facendo esta secuencia separada en 3 lagoas, pois non se meteron as cortinas. Este outro sistema, outra depuradora, no mesmo concello, pero outro núcleo. Bueno, a de Porto Quintáns é para 600 habitantes equivalentes, e aquí sí que se dá un ratio de habitante, de metro cuadrado para habitante maior. Aquí o ratio de 1,5 metros cuadrados por habitante. Digamos, as condicións de seguridade se melloraron moito porque había espazo e se utilizou. Esta, o mesmo, estas son 500 habitantes. En total, pois son 1.600 metros cuadrados de cilindro.
Estas tecnoloxías naturais tampouco están reñidas con outro tipo de tecnoloxía. De feito, aquí se instalou un sistema de telexestión desde onde se controla a vía telemática, pois un móvil, os caudais, bombeos, é dicir que o técnico de planta pode regular a recirculación a distancia, non? Se hai algo que falla, pois se le envía un sinal ao móvil indicando pois, que o bombeo fallou ou que a recirculación non está funcionando ou que un tornillo tamiz está atascado. É dicir, hai unha serie de parámetros de funcionamento que están telecomandados e se pode actuar a distancia. Obviamente non se pode actuar a distancia sobre o control da planta, pero bueno, o mantenimento destes sistemas son basicamente supervisión, limpeza, tratamentos fitosanitarios cando requiran, ou a veces en zonas rurais onde haxa moito cultivo agrícola, os tratamentos preventivos son importantes. Mais últimamente, que con estes desplazamentos climáticos, pois temos plagas de todo tipo que poden botar abaixo ou facer que entre parado un sistema deste. Bueno, esta Vila Verde con 6 meses máis ou menos de idade xa funcionando. Este é Porto Pintás. Aquí se ve esta pequena sardineira, iso de turba, que o que fai é filtrar os gases que se producen na cámara de entrada. Porque o sistema non produce cheiros, pero sin embargo a unidade compacta, esa cámara de entrada, sí que dá a veces certo problema de cheiros, que se solventaron instalando este filtro, este pequeno filtro de turba aquí, con planta aromática por riba. Aquí hai unha cámara de entrada, todos os gases salen atravesando este filtro de turba. Bueno, este é unha analítica de control que se están levando a cabo, e bueno, vemos que entra en DDO 134, sólidos 492, de cubo 254, bueno, está saindo 25 de DDO, xa está cumplindo, 22 de sólidos, 86,9 de cubo, o sea, está cumplindo os parámetros. Bueno, menos de 6 meses. Pois outro tipo de instalacións que son, digamos, sistemas combinados, onde se combina o filtro de macrofitas en flotación con outras tipoloxías, como os que estes en concreto se viron onte con PRU. Hai un decantador, disestor, e hai un leito bacteriano, e despois un filtro de macrofitas en flotación. Aquí os filtros de macrofitas en flotación veñen ben polo problema da propia hidroloxía das cuncas onde se instalan estes sistemas. Por ese régimen de caudais altos que se dan, que se produce un lavado do filtro, entón as depuradoras acaban cheas do flóculo bacteriano que se vai lavando. Entón, por iso, a combinación dá o resultado porque ese flóculo queda nesta lagoa que acaba reflotando, sendo absorbida polo filtro, de feito, pois queda aí e se vai descendo. Esta é de Vilariño, decantador, leito bacteriano, aproveitando a pendiente, e un filtro de macrofitas en flotación, que lle dá o tratamento terciario, o tratamento de afinos. O ideal aquí tamén sería meter unha recirculación, pero bueno, non se mete a recirculación. Este é o mismo, aquí está o decantador, o leito, e aquí o filtro de macrofitas. É importante, claro, que o leito bacteriano teña saída por riba da cota do filtro, porque se non acaba anegando a base do leito, non funciona ben un sistema nin outro. O mesmo sistema en Loureda, en Ponteixón, decantador, leito bacteriano e filtro de macrofitas. E despois
Tamén se probaron outros sistemas que un decantador, un disestor, que realiza esa digestión anaeróbica primaria, funciona un pouco como se fose unha fosa séptica, e despois un filtro de macrocitas en flotación que fai o tratamento secundario e o terciario. Aquí se lle dá un pouco máis de peso o filtro de macrocitas en flotación fronte a combinación que veíamos antes. E, bueno, pois aquí se ve o decantador e aquí o filtro de macrocitas en flotación. Nestes casos, os filtros de macrocitas non se suelen dimensionar con profundidades de máis de 1 metro, porque tampouco interesa que se nos dé unha digestión anaeróbica dentro dese filtro. E, bueno, despois outro sistema aquí foi unha proba así o meu entender así un pouco extraño, pero bueno, que deu o resultado en Tullegondo dentro do Aquapalan Project. Nós sempre decimos que sería mellor meter o filtro de macrocitas primeiro e o filtro de grava, o filtro, bueno, o que é un humedal construído de fluxo subsuperficial despois, porque aquí se podería xogar co filtro de macrocitas combinado cun disestor. Aquí se fixo ao revés, bueno, está funcionando ben, o cal, é unha experiencia tamén totalmente positiva. Hai un decantador, que é unha fosa séptica. Bueno, aquí non chegaron a desenrolar as plantas, voltei despois e si había planta. A especie que se plantou aquí é Brachytes australis, que é o cañezo, a que plantamos de macrocitas e a que poñemos sempre. Bueno, aquí neste caso a tifa latifolia, moitas veces plantamos outra variedade, en función tamén das cargas e das profundidades. E, bueno, estes son outros sistemas que hai instalados. Esta é unha depuradora, por exemplo, como está en inverno. Non solemos podar, salvo circunstancias, que se deixa toda a masa que entre nesa etapa de senescencia, crea un mulching, por debaixo se crean condicións para que a planta non entre nunha parada completa, é dicir, sempre hai planta verde por debaixo, e despois sigue realizando ese proceso de oxigenación, ainda que este seco, e crea unha capa térmica que favorece tamén a acción da flora bacteriana que se atopa por debaixo da lámina de agua. Esta é unha, bueno, que non chegou a funcionar nunca, porque nunca se puso en marcha esa aldea que, bueno, en Muiños, en Ourense, cerca do Sinto de Viño. Bueno, se implantó ahora unha depuradora nos Salgueiros. Bueno, está en unhas torcerizas, en Amigos da Terra. En Ecocelta, que é unha depuradora, bueno, diferente, porque isto que fai é tratar os exiliados da planta. Está en Moine, no centro deportivo do Beque, que está parado tamén porque está parado o complexo deportivo. A posta en marcha, simplemente unha vez que queira empezar, habería que replantar as estructuras, digamos, de soporte que dan aí, salvo que algunha se degrade que habería que reemplazala, sería simplemente volver a replantar e volver a poner en marcha o sistema. ¿Y la vida de las plantas cuánto es? No, a vida da planta, mentre se manteña o sistema activo, non ten data de caducidade. Igual de vez en cando se lle hai que dar unha poda de renovo, como tamén moitas veces lle temos que dar o que lle chamamos podas de formación, que sobre todo son neses casos nos que a depuradora ten que empezar a funcionar sin carga orgánica, que a planta ledra moi débil, ledra moi alta pero moi débil. Entón, nese caso, tenamos unha poda para fomentar, digamos, a produción de rizoma, a produción do sistema radicular, para que se dé nova planta. A planta, cada ano, saca novos rizomas, digamos que se renova completamente, e durante todo o ano está renovando toda esa masa rizomática, está crecendo sempre. Digamos que ten dous mecanismos de reproducción, un que é mediante rizoma, que é fundamental, e despois unha vez que
que lle chega a planta a sinal biolóxica de que xa colonizou todo ese ecosistema, emite puro, con fluorescencia, flor e froito. Ese froito, pois, dispersa e pode, bueno, que é un mecanismo que ten para colonizar outros espacios. Que pasa? Que nas depuradoras con macrofitas en flotación non chega a cadar nunca ese estado, ou ao menos non en toda a planta. Igual nos bordes, nas vermas, saca puro, ao mellor aparece alguna flor polo medio, pero sempre está nese proceso constante de renovación, porque nunca chega a cadar esa sinal biolóxica de que ten, digamos, o ecosistema colonizado. Porque estas plantas non polinizan só unha fracción de ribeira. A tifa latifolia, por exemplo, chega a colonizar hasta unha franxa, hasta unha profundidade de 0,5-0,6 metros. A dominguensis pode chegar a colonizar hasta 0,9 metros. De feito, moitas veces se usa a detección desa especie como bioindicador, ¿no? de que hai algo que está fallando no ecosistema, se están producindo unha serie de posicións contaminantes. Bueno, este é un sistema doméstico de autoconstrucción que leva un filtro de macrofitas en flotación na entrada e un humedal de fluxo superficial horizontal na saída. O construíron os propietarios, digamos que auga nesta zona ten 0,6 metros de profundidade, se non me recordo, entra por aquí, entra por el reboxe, entra nunha tala de distribución aquí con grava un pouco máis grosa, un sistema de distribución polo fondo e atravesa toda a lámina aquí e aquí non se ve aquí a tubería porque está colocada máis abaixo, pero leva unha tubería coa que se regula, digamos, o nivel de auga dentro deste filtro para que non sobresaia para arriba nin se quede, aquí se lle deu 0,3 metros de profundidade aquí nesta zona. E bueno, non voltei por aí a ver como a sacar máis fotos ca depuradora ou ca planta crecida, porque aquí foi, bueno, pouco despois de instalarse. E bueno, isto é todo. Moitas gracias. Bueno, boas noites a todos. Eu son David de la Varga e traballo en Sedacua. E vou explicarvos hoxe pois a tecnoloxía de humidais artificiais que é máis ou menos o que nos estamos a desenrolar, non? Bueno, primeiro unha pequena introducción, un pouquiño de como xurde a empresa. Pois, bueno, nós somos xurde a raíz das investigacións que realizamos no Grupo de Enxeñería Química Ambiental da Universidade da Coruña, de unha serie de proxectos de I+D, e, bueno, dixemos, por que non intentamos comercializar esta tecnoloxía que podría ser bastante aplicable aquí no territorio galego polo tema da dispersión poblacional. E, bueno, pois tomamos a decisión e emprendimos a venda. O noso campo de traballo é a depuración mediante sistemas ecolóxicos de aguas residuais, fundamentalmente os humidais. Bueno, vamos a ir xa un poquinho entrando na materia. Eu vou explicar pois outros tipos de sistemas de humidais. Os humidais non deixan de ser pois balsas ou canles, en este caso non son moi profundas, poden oscilar entre 30 centímetros e 1 metro ou 1 metro e pouco de profundidade, que mediante unha serie de interaccións físicas, unhas reaccións químicas e uns procesos biolóxicos, a auga se depura de xeito natural, non? Entón, temos varios tipos de humidais artificiais. Tenemos o primeiro tipo, que son os humidais de fluxo superficial, que isto é o máis parecido a unha lagoa que os podades imaginar, non? É como unha lagoa natural que simplemente nos diseñamos para satisfacer as nosas necesidades de depuración dun determinado núcleo poblacional ou unha industria, non?
E despois, en ese caso, son de fluxo horizontal e despois temos os de fluxo subsuperficial horizontal. Isto que quere decir? É o mesmo, máis ou menos, que unha lagoa, o que pasa que a enchemos de grava. De acordo? Entón, a lámina de auga sempre está por debaixo da grava. Por eso chamase de fluxo subsuperficial. E despois temos os de fluxo subsuperficial, pero vertical. Vamos a verlos con un poquinho máis de detalle aquí adelante. Este sería un humedal de fluxo subsuperficial horizontal. E que ocorre? Pois a auga entra por unha tubería de entrada, percorre de un lado a outro o filtro e termina saindo por outra tubería que instalamos aquí. E como os comento, a auga sempre está pois aproximadamente uns 4 ou 5 centímetros por debaixo do nivel da grava. Neste tipo de humidades ocurren fundamentalmente reaccións anaerobias, porque é un humidal que está permanentemente alagado. A auga, según chega, vai saindo. Entón, temos un ambiente anaerobio, non hai moito oxígeno, salvo nas cercanías das raíces das plantas, na rizosfera. Aí as plantas o que fan é un poquinho o que ocorre nos sistemas de macrofitas en flotación. A planta capta oxígeno da atmósfera, traspasa ya as raíces e no entorno desas raíces crecen bacterias que son aerobias, é dicir, que funcionan con oxígeno e entón degradan a materia orgánica. E no resto do filtro, as bacterias que crecen no resto da grava son fundamentalmente ou bacterias facultativas que traballan pois con baixas concentracións de oxígeno ou anaerobias, non? Entón, neste humedal temos diferentes tipos de reaccións, pero basicamente anaerobias, sin oxígeno. Despois temos os humidais de fluxo vertical, que aquí é diferente, é dicir, aquí o que facemos é aquí o que facemos é botamos a auga por toda a superficie do humedal, a auga vai drenando este medio filtrante e vamos recolléndola por unhas tuberías de drenaxe, non? A diferencia deste humedal, sobre todo, é que nos alimentamos a pulsos, é dicir, non é como os outros que a auga máis ou menos según chega vai saindo. Aquí alimentamos a pulsos. E por que facemos isto? Porque hai unha serie de tuberías de aireación que comunican coas de drenaxe e fan unha circulación natural do oxígeno e cando non hai auga nun período de descanso, ese aire coloniza de novo o medio filtrante, entón é un medio filtrante que está cheo de aire. O cal, en este tipo de humidais o que ocurren son reaccións aerobias, é dicir, en presencia de oxígeno. Isto que supón? Supón que a materia orgánica degradase máis rápido que se non tuviéramos oxígeno. O cal, estes humidais son máis efectivos que os humidais de fluxo horizontal. Por exemplo, nos humidais de fluxo horizontal normalmente traballamos entre 4 ou necesitamos 4 ou 5 metros cuadrados por habitante equivalente. En estes sistemas andamos entre 2, 3 metros cuadrados por habitante equivalente e incluso menos, depende un pouquiño das condicións climáticas do entorno. Entón, mediante humidais de fluxo vertical combinados con humidais de fluxo horizontal, temos dous tipos de reaccións, aerobias e anaerobias, e podemos degradar moitos máis contaminantes. Despois, unha nova tendencia que xa leva pois unos 10 ou 15 anos, sobre todo naceran en Dinamarca, son os humidais de tratamento de lodos. Estos son humidais moi parecidos aos humidais de fluxo vertical, pero que é o que facemos? Sirven para tratar lodo, non para tratar a auga residual. É dicir, tú moitas veces non, casi na maioría das depuradoras xéranse unha serie de lodos nos tratamientos primarios ou nos tratamientos iniciais, non? Entón, ese lodo moitas veces é un problema para xestionar. Normalmente eses lodos teñen pois un 90 e tantos % de auga. Entón, ti o que tes que facer é un tratamento para deshidratar ese lodo ou chamar a un xestor autorizado que colla ese lodo e o leve a un sitio onde podanse tratar. Pero claro, ti estás a pagar por transportar prácticamente auga, que é máis ou menos un 90 ou 90 e tantos % de auga. Entón, que facemos nestes humidais? Botamos lodo, aquí hai unha serie de capas de grava e de area, botamos lodo e alternamos uns períodos de alimentación e outros períodos de descanso. Que ocorre?
metemos unha cantidade de lodo, espárcese por toda a superficie e ese lodo vai drenando o líquido polas capas de grixo e de area e gracias á acción das plantas, as plantas, os rizomas, o que fan é colonizar todo ese lodo e rouban a auga dese lodo, porque a necesitan para vivir. Entón, o que conseguimos é unha deshidratación dese lodo, perde auga, perde volumen, e este lodo o que podemos facer é acumularlo aquí durante 8 ou 10 anos. O cal, ti, nese período de tempo, aforras os costes de transporte dese lodo e aforras os costes de xestión. Por exemplo, se tes unha centrífuga, un filtro prensa, son sistemas que se utilizan que normalmente necesitan produtos químicos e moita enerxía para deshidratar ese lodo. Que ocorre tamén unha das ventaxas de estar un lodo 8 anos aí dentro? Ese lodo estabilízase, mineralízase. Co tempo, esa materia orgánica que ten o lodo deixa de ser unha serie de moléculas complexas e transformanse en moléculas máis simples, inorgánicas, en CO2 que se va. Co cal, ti este lodo, despois de 8 anos, colles, é moi parecido ao sustrato este que se compra nos viveiros para as macetas. É dicir, é un lodo que pode empregarse directamente como enmienda orgánica ou incluso podería compostarse e facer un abono orgánico, non? É, como se dixéramos, pechar un pouquiño o ciclo de todos os residuos de unha depuradora. Imos falar un pouquiño da eficacia de humidais en unha serie de proxectos que fixéramos na universidade e, bueno, aquí simplemente son parámetros de materia orgánica e de sólidos en suspensión. E como vedes, as porcentaxes de eliminación pois rondan o 85, 90, incluso superamos, tanto para augas urbanas como augas industriais. Estos son humidais que operaron a cargas contaminantes máis elevadas do normal, non? Tamén, para eliminar microorganismos patóxenos, tamén son sistemas que funcionan bastante ben. Aquí o que tiñamos son diferentes indicadores de contaminación fecal e diferentes tipos de humidais, tanto de fluxo horizontal como de fluxo vertical. E a eliminación pois ronda 1 a 3 unidades logarítmicas. Isto que quere decir? Pois andan entre o 90, 99 ou 99,9% de eliminación dos microorganismos patóxenos. Despois fixéramos tamén un estudio de eliminación de contaminantes emerxentes. Cales son os contaminantes emerxentes? Pois son fundamentalmente produtos farmacéuticos, medicamentos, antibióticos e produtos de cuidado personal, como poden ser pois as cremas para a cara, as hidratantes, as anti-envellecimiento, todo eso. É dicir, é unha serie de compostos que son artificiais, que hai multitude deles e que non se pensa moi ben despois onde van a ir eses contaminantes, non? Entón, moitas veces as depuradoras teñen problemas importantes para eliminar estes compostos, porque son compostos moi difíciles de degradar por medios biolóxicos e moitas veces acaban nos ríos, non? Entón, vemos que nun sistema no que implantamos un digestor anaerobio, unha unidade de fluxo vertical, de fluxo superficial, que era este que os comentaba que como unha lagoa, e uno de fluxo subsuperficial horizontal, pois entre as 3 unidades vemos que, por exemplo, para a aspirina o ácido salicílico, pois eliminamos casi 80%, non? Entón, bueno, é un bo sistema dentro da naturalidade do sistema para eliminar certos tipos de contaminantes emerxentes. Tamén fixéramos un estudio de eliminación de metais pesados. Este se fixo nunha planta piloto que fixéramos na depuradora da Silvouta en Santiago, que era tamén o mismo sistema, non? Un digestor anaerobio, unha unidade de fluxo superficial e outro de fluxo horizontal. E como vedes, pois, bueno, temos eliminacións moi importantes, preto do 90% para zinc, plomo, é dicir, unha serie de metais pesados, non? As ventaxas en xeral dos unidais artificiais con respecto a sistemas convencionais de tratamento de augas, pois son un pouco as que vedes aquí, non? A inversión inicial depende un poquinho do proxecto en particular. Unas veces é menor, outras veces é similar e outras veces é un pouco maior que nun sistema convencional. Pero onde realmente temos o punto importante destes sistemas é no mantenimento, no mancemento.
É un mantemento bastante sinxelo, simplemente pois son labores de supervisión, de ver que as tuberías están limpias, pódense segar as plantas unha vez ao ano ou unha vez cada 2 anos. É un sistema que é moi fácil de mantener, que non necesitas unha persona especializada e non necesitas moitos cartos para manter. E sobre todo tamén está no consumo enerxético. Estas plantas, por exemplo, si tú instalas un sistema de fluxo horizontal e se as cotas do terreno non o permiten, pode funcionar con enerxía cero. Si ti instalas un sistema de fluxo vertical, vas necesitar un bombeo para alimentar a pulsos, que era o que os comentaba, que temos que alimentar a pulsos, pero ese bombeo funciona unas 2-3 horas ao día. Tampouco é un bombeo que consuma moita enerxía, non? Non necesitamos produtos químicos de xeito xeral, co cal, pois mira, aforramos tanto cartos como unha produción de produtos químicos que normalmente xera despois unos residuos e unha contaminación. Neste caso, moita xente sempre que pensa nestos sistemas de humidais e tal, pensa, iso ten que cheirar e ten que atraer insectos. Neste caso, os humidais de fluxo superficial, como a lámina está por debaixo da grava, non está en contacto co aire, esa auga residual. Co cal, os cheiros non se xeran e a proliferación de insectos pois é moi baixa. E despois, o impacto paisaxístico pois é bastante positivo. Vou falar agora dun caso real que fixemos un proxecto de investigación nunha adega de Albariño, aquí en Galicia, que foi un pouquiño onde comenzou a miña historia con este sistema, non? Foi onde comecei a facer a tese doutoral. Fixéramos un sistema no que temos unos tanques de homoxenización ao principio, despois un reactor anaerobio hidrolítico, un sistema de fluxo vertical, unha unidade de fluxo vertical de 50 metros cuadrados e 3 de fluxo horizontal que funcionan en paralelo. Entón, por que temos unos tanques de homoxenización a entrada? O problema xeral que teñen as adegas son unhas augas residuais un pouco particulares. As adegas na época de vendimia e durante 2-3 meses teñen máis ou menos concentrada a súa produción, co cal xeran un montón de auga residual. Auga residual que ás veces ten 10 veces máis carga orgánica e máis contaminación que durante o resto do ano. Entón, incluso esta variación pode producirse en un día. De repente un día lavan depósitos e botan un montón de agua con un montón de materia orgánica e ao día seguinte igual non volven a lavar en unha semana ou o que sexa, non? Co cal hai unha variación moi importante. Que facemos con estes tanques? Tratamos de laminar esas puntas, é dicir, que sea unha línea máis ou menos recta en lugar de que faga así, porque calquer sistema biolóxico non pode aguantar esas variacións tan elevadas, non? Despois puximos un sistema que desenrolamos nosotros aí na universidade, que é un digestor anaerobio hidrolítico, e fundamentalmente faise para reter a materia en suspensión que trae a auga. Isto faise para evitar que o filtro que vai despois de grava pois termine colmatando. Entón, nós o que conseguimos reter aquí é entre un 70 e un 80% da materia en suspensión que leva a auga. O cal, ese problema de colmatación que podemos tener nos humidais pois retrasase moitísimos anos ou incluso se elimina. Pois esta foi a construcción, como vedes, pois é unha cosa moi sinxela, é unha balsa que se fai na terra ou en superficie, dependendo das cotas. Despois impermeabilízase con unha lámina de PDM ou de polietileno de alta densidade, enchese de grava e este sería máis ou menos o aspecto que ten antes da plantación, non? Aquí vemos o digestor, aquí vemos a humidade de fluxo vertical, que o fixéramos en superficie para aproveitar as cotas e que despois a auga circulara por gravidade e entrara por unha tubería que hai aquí enterrada nesta serie de humidais de fluxo horizontal que funcionan en paralelo. E isto máis ou menos é aos 4 ou 5 meses da plantación. Entón, como vos comentaba, pois o impacto paisaxístico é bastante positivo, xa que está totalmente integrado nas propias viñas, non? De feito, pois esta adega celebra bodas e enseña na depuradora aos invitados e a xente da boda porque é unha atracción máis da adega, porque ninguén que non estea metido neste mundiño
pois pensa que isto pode ser unha depuradora de aguas, non? Neste caso plantamos xunto. Que ocurriu nesta adega? Bueno, nos fixéramos unha especie de estimación da carga contaminante que íamos encontrar nesta adega, non? É unha adega de 315.000 litros de producción de viño ano, máis ou menos, e estes foron un poquinho, pois, non nos quededes cos números, simplemente intentamos estimar que se iba a producir nesa adega, non? Ti, por exemplo, se queres estimar o que unha adega vai contaminar, é terriblemente complicado, porque cada adega é filla da súa nai e do seu pai. É dicir, ti vas a mirar os libros e vas a mirar outros casos e falanche de concentracións, por exemplo, que van desde 2.000 ou 3.000, imaginadevos, de DQO a 40.000. Que faz? DQO é unha medida da materia orgánica, de acordo? Entón, poden ser 10.000, poden ser 40.000, hai 4 veces diferencia aí, non? É bastante complicado. Entón, que ocurriu? Bueno, máis ou menos a carga que nos estimamos, a carga de materia orgánica, era esta de aquí, e máis ou menos parecíase bastante a que realmente nos atopamos. Pero que ocurría? Nos pensábamos que ese período de alta carga iba a ser de unos 20-25 días e finalmente era de 2,5 meses. Co cal, temos moitísima máis contaminación, tanta como esta. O caudal, moitas veces, doblaba o caudal de deseño. E a carga contaminante en materia orgánica era 4 veces máis da do diseño. O cal, estamos operando unha depuradora que é demasiado pequena para o que está a recibir. Vamos a ver os resultados con estas premisas. Ainda así, conseguimos que, por exemplo, para a materia orgánica tiveramos unha eliminación media de preto de 80% de materia orgánica. En sólidos, un 95%, e despois en nitróxeno un 52% e en fósforo un 17%. Neste caso, as adegas, outra particularidade que teñen as súas augas residuais é que non teñen unha concentración elevada de nutrientes, é dicir, nitróxeno e fósforo teñen moi pouco. De feito, hai adegas grandes nas que teñen que comprar nutrientes, abono, para botar a auga residual para que as bacterias teñan nutrientes abondo para poder degradar a materia orgánica. Neste caso, non fixo falta. Que opciones de mellora poderíamos plantear para unha adega deste tipo? Unha adega que pode ser, pois esta en particular, ou outra calquera que teña un problema similar. Neste caso, tiñamos ademais o hándicap de que non había espacio para facer máis humidades, non? Entón, as opcións que se poden plantexar é a aireación deses tanques de homoxenización, para que, metiéndolle a aireación solamente durante a vendima, a materia orgánica que hai aí degradase máis rápido, co cal vai entrar menos materia orgánica ao resto da depuradora. E outra opción que plantexamos é transformar os humidais de fluxo horizontal en humidais aireados, que son os que explicarei a continuación, non? Neste caso, o coste enerxético para unha adega deste tamaño, que unha adega de tamaño medio máis ou menos, rondaría aproximadamente os 500 euros cada ano, que non é un coste moi elevado para unha adega que produce 315.000 litros de vino. Este foi un proxecto que realizamos xa como empresa durante o ano 2013 a 2015, no que combinamos a tecnoloxía de reactores hidrolíticos con humidais aireados. De acordo? Cales eran un poquinho os obxectivos deste proxecto? Pois intentar que poidéramos acceder a plantas de tratamento de 5.000 habitantes, porque os humidais normalmente funcionan bastante ben para plantas menores de 2.000 habitantes. E isto por qué? Porque necesitas moito espazo. Entón, ti, canto máis grande sexa unha población, máis caro é o suelo. Co cal, deixa de ser rentable. Técnicamente funcionan, porque en países en vías de desenrolo, en Brasil, en países, bueno, Brasil non está en vías de desenrolo, ¿no? Pero en países de Latinoamérica ou outros países, o suelo non é moi caro. E hai plantas que están funcionando con humidais para 20.000, para 100.000 habitantes, pero aquí o suelo é máis caro e non podemos acceder a isto, ¿no?
Entón, tratábase de que poidéramos chegar a 5.000 habitantes, pero quedándonos con la misma utilización de suelo. Tamén queríamos entrar no mercado industrial, de tratamento de augas residuais industriais, non? Entón, este foi un proxecto de humidais de alto rendimento. Esta é unha foto da planta piloto que fixemos na Universidade da Coruña, é unha planta pequena, como vedes, pero abondo para obter unha serie de resultados e unha serie de experiencia, non? Tamén neste proxecto había outra planta piloto que neste caso era real porque estaba instalada nunha industria de procesado de alimento que se fixo en Dinamarca, non? Este proxecto fixéramos con socios daneses e belgas. Bueno, estos son un pouquiño os datos de contaminantes que tiñamos no proxecto. O que fixemos na Universidade da Coruña foi imitar unha auga residual urbana, pero cargada, é dicir, con bastante contaminación para ser unha auga residual urbana. E, bueno, máis ou menos, vamos a verlo seguramente moito máis sinxelo nunha gráfica de porcentaxes de eliminación, non? Vemos que para sólidos, en este caso, cada barra, a primeira barra é o digestor, as tres seguintes barras son tres humidais aireados con diferentes profundidades, porque tamén estudiábamos a ver a influencia da profundidade do leito de grava, e o último é un humidal control, un humidal de fluxo horizontal normal, sin airear. Entón vemos que para sólidos os porcentaxes moi bons, para materia orgánica preto do 95-100%, e para nitróxeno total chegamos casi ao 70%. E despois aquí temos o fósforo, que chegamos nun dos humidais a superar o 60%. E por qué? Porque utilizamos, en lugar de grixo, utilizamos un residuo dunha industria que o que fai é absorber o fósforo. É dicir, en canto o fósforo pasa, ten unha capacidade de absorción moi elevada e o retén. Co cal, un residuo dunha industria que o que ten que facer é pagar por xestionar, podemos darlle unha segunda vida para evitar que o fósforo acabe nos cauces. E, bueno, quería explicarvos tamén un pouquiño o que son os humidais aireados. Os humidais aireados son, pois, tanto de fluxo vertical como de fluxo horizontal, pero metémoslle aireación dentro. Isto supón, evidentemente, un pouco máis de gasto enerxético que un humidal que non leva aireación, pero en comparación con sistemas convencionais, que ocorre? Nos sistemas convencionais normalmente ti tes unha lámina libre de auga. Entón, ti botas unha serie de burbullas de aire. As burbullas de aire o que fan nunha lámina libre de auga é subir para arriba rapidamente porque flotan e o tempo que están en contacto ca lámina de auga é moi pouco. Entón, a transferencia de oxígeno é pois a que teñen. Que ocorre nun sistema destes? Ti tes a auga, pero tes grava. Entón, o aire aí ten que facer este movimiento, ten que esquivar a grava máis as raíces. Co cal, o tempo que ese mismo aire está en contacto ca auga é moito maior, co cal a transferencia de oxígeno a esa auga é maior, é dicir, ti necesitas moita menos cantidade de aire que nun sistema convencional, co cal o coste enerxético é bastante asumible para unha pequena poboación. Proxectos de I+D que temos en marcha, pois precisamente neste último mes han caído algúns. Entón, este é un proxecto que chamase o acrónimo de Romeo, que trátase de unha valorización de residuos, etc. Vou explicaros un poquinho como van, non? Esta é un esquema da planta piloto. Van facerse unha serie de humidais nunha empresa que xestiona residuos, é dicir, unha empresa que recibe lodos de depuradoras e un montón de residuos de industrias de todas as clases que os podades imaginar, non? Entón, o que imos facer é coller unha serie de lodos de depuradora, mesturalos e imos meterlos nun digestor anaerobio. Que va a pasar nese digestor? Eses lodos van dixerirse, van reducir a carga contaminante, pero claro, dese digestor sale un efluente que va bastante contaminado, que é un lodo. Ese lodo imos metelo en unidades de tratamento de lodo. O cal, o que os comentaba antes, vamos a botar lodo neses humidais, vamos a deixar que estabilice
Neste caso non podemos deixarlo 8 anos porque o proxecto dura 2, só hai cartos para 2, non? Entón, vamos deixar que estabilice durante un ano, que deshidrate durante un ano, e con eses lodos faremos un fertilizante, é dicir, un residuo un lodo dunha depuradora. O que vamos a facer é higienizarlo, estabilizarlo, mineralizarlo na propia planta, sin necesidade de enerxía, e que despois servirá para facer un fertilizante. Despois este outro proxecto chamase Ubatec, tamén empezamos hai un mes, máis ou menos. Este proxecto vai desenrolarse aquí en Tomiño, vai desenrolarse no Pazo de Valdomiño. E que imos facer? Pois imos ter un agua residual da bodega, un digestor hidrolítico, unha humidade de fluxo vertical seguido de unha humidade de fluxo horizontal para a liña de augas, e despois o lodo que salga deste digestor imos metelo nunha humidade de lodos para facer pois o que os comentaba, este lodo se estabilice aquí. O lixiviado de este lodo, é dicir, ese lodo que perde auga e que sale para fora, vai bastante clarificado, vai xa bastante limpo, pero aínda así imos meterlle un material filtrante que vai ser un residuo dunha industria para que capte os nutrientes que podan sair dese lixiviado e facer outro fertilizante rico en fósforo con ese residuo que imos meter neste leito filtrante, non? E tamén faremos, se pode ser, tecnosoles, que son unha especie de solos artificiais que se fan con residuos, pero que se utilizan para eliminar determinados contaminantes. É dicir, aquí a idea sempre é intentar aproveitar residuos de algunas industrias para convertirlos en productos e darles unha segunda vida. Despois, a semana pasada participamos nun evento de presentación deste proxecto, que é o proxecto Wet Wine. Este é baixo unha convocatoria de investigación europea, e este proxecto tamén vai facerse aquí en Tomiño, vai facerse na adega Santiago Ruiz. Actualmente xa comenzáramos a construcción dunha depuradora no concello de Lalín, na población de Zobra, que para 140 habitantes. Comenzamos a semana pasada, co cal non podo enseñaros fotos máis que da excavación, porque tamén a choiva non nos está deixando avanzar tan rápido, e tamén atopamos roca, co cal pois a excavación retrasouse un pouco, pero, bueno, estas son as primeiras fotos que temos do humidal que imos facer aquí. Que sistema imos facer en Zobra? Pois imos facer o proxecto Highwet, este que vos comentaba, de humidais aireados. É dicir, un digestor anaerobio hidrolítico e despois unha combinación de humidal vertical e horizontal aireados, pero dentro da mesma celda, para aforrar costes na excavación. Que ventaxas teñen estes humidais aireados? Evidentemente necesitamos menos superficie porque estamos a meter aire e oxígeno. Entón, andamos en 0,75 metros cuadrados por habitante. Isto supón aproximadamente unha reducción de un 50% de espacio en comparación cos humidais verticais e un 35% de aforro de costes. Iso, claro, cando ti vas a un concello e lle comentas que vai a forrar un 35% da inversión inicial en comparación con un humidal convencional, pois como que te escoita de outro xeito. Nos para esta depuradora estimamos un coste enerxético de aproximadamente unos 700 ou 800 euros o ano. Entón, é un coste que é bastante asumible para unha pequena población, incluídos bombeos e todo. E, bueno, para rematar, que xa é tarde, estaré descansados, os humidais artificiais son unha tecnoloxía novedosa, non é certo. Os humidais levan a funcionar unos 50 ou 60 anos en Europa, fundamentalmente, en América, en Asia, prácticamente en todo o mundo, menos en España. Entón, eu digo que é unha tecnoloxía novedosa aquí, porque fixéronse algunhas cousas hai 20 anos,
De feito, hai unha fundación que traballa 25 anos con estes sistemas, estivo a facer un estudio de por que estes sistemas teñen tan mala fama. Porque ti, cando falas destes sistemas, moita xente que está metida neste mundo di, humidais, lagoaxe, va de retro. Entón, esta fundación fixe un estudio de por que estes sistemas teñen tan mala fama, e as conclusións ás que chegaron foron unas cuantas. A primeira delas, diseños deficientes. Non se fixeron os diseños como se tenían que facer. Segundo, se fixeron para determinadas poblacións que co tempo medraron. Instalaronse industrias e a depuradora quedou como estaba, co mesmo tamaño. Co cal, aínda que poñas a mellor tecnoloxía do mundo, se a poboación crece, o sistema queda pequeno. Da igual que sexa un humidal ou unha membrana ou o que queiras. E tamén outro dos factores que afecta a esta mala imaxe é o mantemento. Eu sempre digo que levan pouco mantemento, pero iso non significa que non necesiten mantemento. Algo necesitan. Ti non podes construir unha depuradora e deixala abandonada e non pasar por ali en 4 ou 5 anos, porque problemas vas ter. Aínda que necesiten pouco, algo necesitan, unha supervisión. Moitas veces a visita é simplemente unha revisión visual, pero ás veces pois hai unha tubería que está atascada, pois xa a auga non te está a entrar por aí, créanse caminos preferenciais, entón tes un problema moi gordo que simplemente solucionase limpando unha depuradora, pero non podes deixar algo abandonado. Despois, son tecnoloxías sostibles tanto ambiental como económicamente, porque, como os comentaba, o aforro enerxético que podemos ter en comparación a un sistema convencional é de entre un 90 e un 95%. E, finalmente, sí que podo decir que son tan eficaces como sistemas convencionais. Como todo, si se diseña bien, si se ejecuta ben e si se mantén ben. Calquer sistema, por moi novedoso, por moi tecnolóxico que sexa, se ti non o diseñas ben, ou non o mantés ben, ou non o executas ben, non vai funcionar. Que pasa? Estos son balsas que enchemos de grava e a xente pensa, isto é 2 máis 2, é moi sinxelo. Deixas aí, botas agua e palante. E tampouco é así, porque iso non se fai en sistemas convencionais. Esa seriedade non se ten en sistemas convencionais. O cal tamén funcionan mellor porque necesitas xente todos os días aí, mirando e vendo como vai. Entón, por eso vos digo que isto non é un sistema espectacular, non é o mellor do mundo, tampouco quero que marchedes con esa idea, pero sí que vos digo que cando os falen deste sistema, a lo menos, pois, imos darlles o beneficio da dúbida. E, bueno, con isto, pois, moitas gracias pola atención e polas horas que son, e calquera pregunta, pois, estamos a vosa disposición. Muy bien, ¿alguna dúbida que queráis resolver, curiosidades, que teñades para comentarle a vos clientes? Sí, nos valores de materia orgánica que comentadas nas tablas, que diferencia entre o DQO e o DBO? Veía que os trataba de do mesmo xeito, cando se falaba será por outro. A DQO é a materia orgánica que degradase de... Bueno, vou empezar por a DBO. A DBO é a demanda biolóxica de oxígeno. Isto que significa? É a materia orgánica que un organismo vivo pode eliminar, pode consumir, por eso é biolóxica. E despois hai outra materia orgánica que é moi recalcitrante, moi complicada de eliminar, que elimínase de xeito químico, que é a DQO, demanda química de oxígeno. Entón, a DQO sempre vai ser maior que a DBO, porque sempre hai compostos que son moi difíciles de degradar para unha bacteria. Finalmente, ao final todo se degrada, pero en vez de degradarse en 1, 2, 3, 4 días, igual necesitas un mes. Entón, esa é a diferencia un pouquiño entre a DBO e a DQO. Unha pregunta que me parece unha curiosidade é cando falades da poda, porque son todo o manto vegetativo, e comentar de deixalo quedar aí como esa parte para formar realmente unha capa. Explica un poquinho
porque me gustaría conocer un poquinho esa parte. Nada, a verdade é que se descubriu que non hai mellora podando, sino que a veces incluso hai un liseiro empeoramento. Si se retira esa parte aérea, a planta en principio deixa de oxigenar. Por lo tanto, non se suele podar. Ao principio se podaba, igual que pasa cos humedais de fluxo superficial, se podaba, porque había que seguir un criterio, se adoptou ese criterio de poda. Pero despois se descubriu que deixando a planta en diferentes situacións melloraban os parámetros e casi nunca empeoraban, é dicir, non se chegou a establecer unha relación que dixese que sin podar empeora e polo tanto por principio se deixou. A veces se poda, é dicir, se dan circunstancias nas que pois recomendamos podar, o mellor unha poda cada 5, 6, 7 anos é recomendable porque igual hai demasiada masa seca que incluso tapona o regenerado. Ou noutros casos, como comentaba antes, se a depuradora medra sin carga orgánica suficiente, como pasa moi a miúdo, a planta medra enferma, pouco forte, entón desenrola unha folla moi espigada pero pouco resistente, o cal tamén dá problemas. Entón se lle dá, que nos lle chamamos a poda de formación. Se poda, a planta reacciona e reacciona emitindo novos rizomas, que o cal, a nos o que nos interesa é que durante os primeiros estadios ou cando non haxa carga, a planta saque canto máis plantón novo, mellor. Iso, se a depuradora ten carga orgánica, vai a facer naturalmente, porque digamos que ten nutrientes suficientes e a planta reacciona naturalmente así. Pero cando non ten nutrientes suficientes, a planta desenrola unhas raíces moi finas e unha folla moi espigada, co cal pode repercutir hasta na estabilidade desa planta sobre a estructura de flotación. Por lo tanto, nesas circunstancias se poda. Nas demais non solemos podar, ainda que ao principio sí. E como curiosidade sobre a poda, esa parte flotante desa estrutura, se pode camiñar sobre ela? A dificultade da poda é complexa? A dificultade da poda pode ser complexa en función do diseño da depuradora. Normalmente se entra na depuradora, hai que entrar cunha barca de quilla plana, se entra con certa facilidade. Se pode camiñar polo filtro, de feito eu non fixen, pero sei que non fixen, pero é unha labor moi peligrosa, porque se me un pé aí se cae na fosa de 3 metros, entón hai que entrar cunha quilla plana ou senón actuar desde afora, pois a mellor con unha plataforma elevadora ou é dicir, sí que pode ser complexa esa poda se a balsa pois non ten unha forma xeométrica que sexa favorable. Na depuradora de Cervo, por exemplo, nos entramos dentro, entramos cunha balsa de quilla plana, pero se podría entrar pois a mellor cunha plataforma elevadora. A depuradora de Cervo é unha balsa de 1125 metros cuadrados. Si se hai que meter dentro, pois hai que entrar con certas normas de seguridade. E se evita por todos os medios entrar. Por exemplo, no caso dos humidais de fluxo superficial, pois ti podes caminar perfectamente sobre a grava, o cal a poda pode facerse por medios máis sinxelos. A desventaxa é que ti tes un filtro de grava e eso podese colmatar, non é como no caso das macrofitas en flotación que non teñen esa grava, entón ese problema de colmatación non existe. Pero a colmatación o que hai que facer é un bo pretratamento que elimine esa materia en suspensión, entón normalmente non soes ter problemas, ou podes terlo ao cabo de 20 anos ou 25, pero se non faz un bo pretratamento e o mantés ben, vas ter problemas de colmatación seguro. Dices que los potentes no tienen ciclo de colmatación. No, nin hai retirada de palos. Unha depuradora se enseña ben. Y esa raíces del mar de tal manera que... Non, porque non chega, é dicir, se chega a botar raíz de máis, a planta emitiría outro ciclo de reproducción sexual, que sería con flor e flor.
Mentre non se dese estado de floración, a planta sigue emitindo rizoma, que é o que interesa, porque canto máis denso sexa o filtro que está sobre a lámina de auga, mellor vai a depurar. De feito, unha depuradora ben formada é casi como un proceso de microfiltración. Sempre cando a auga entre por abaixo e a recollamos por arriba. Eses son os criterios de deseño que se están, digamos, poniendo en práctica. ¿Y no pensasteis en ningún momento utilizar tanto un sistema como el otro en una depuradora? Sí, consultas hai. Xa Sí. De feito, a que comentaba antes en Abegondo é un humedal de fluxo superficial e un filtro de macrofitas en flotación. É dicir, son sistemas perfectamente compatibles. De feito, o de macrofitas en flotación tamén con Puñamonte o puxeches ti despois Sí, o cos de Pru, cos digestores, os leitos bacterianos, que son totalmente compatibles. Fíxose outra en Oza, que tamén leva un humidal de fluxo superficial horizontal e despois leva unha balsa de macrofitas en flotación, que nos estivemos facendo a plantación do humidal horizontal. En xullo fíxose a plantación. Agora pode ser que xurda o problema que comentaba a Javier, que o saneamento aínda non chegaba. Entón, claro, eu planto, tiñamos auga do río, pero xa lles dixen, ten que chegar materia orgánica, senón isto, o ano que ven non hai nada, hai que volver a plantar. Entón, o ano que ven veremos se chegou ou non chegou a auga residual ou hai que volver a plantar. Claro, senón, bueno, nos o que facemos a veces é incluso pechar o ciclo de auga e facer ciclos de abono para que polo menos a planta desarrolle un estado mínimo que lle permita persistir, ainda que sexa raquítica. O que pasa é que se presurden problemas de pragas, se complica. Cando a depuradora non está en funcionamento, sempre se complica máis. Esas labores de mantenimento, pois hai que leválas con máis rigurosidade. Bueno, era por el tema de las macrofitas en flotación, el sistema, no estoy seguro si lo sujetabais en lo que es el perímetro, o quedaba simplemente... Sí. No que é a berma perimetral que se naturalizaba, aí se ancla, digamos, a macrofita. De feito, do que se trata de pechar a superficie da lámina de auga, canto máis mellor. Entón, aí enraiza a planta e tamén por criterios ambientais, é dicir, non convén deixar resquicios por onde poida entrar fauna, pasaros, o sea, se tende a pechar o máximo posible. Como se fose un humedal, porque do que se trata é de intentar formar un ecosistema. De feito, a depuradora non está, digamos, estabilizada hasta que o ecosistema está formado. E a veces, bueno, pues costa tempo. Ainda que a posta en marcha cos criterios de dimensionado suele estar aí en 4 ou 6 meses, en 4 ou 6 meses empezan a dar rendemento, pode levar a cada 2 anos crear ese ecosistema. Ora, unha vez está creado o ecosistema, a depuradora é moi estable, porque digamos que xa ten un balance, un equilibrio, pues que lle permite ser resiliente frente a cambios, ¿no? O sea, que resiste ben calquera cambio que lle pueda. Estas macrofitas de sistema de formación de costa, así que tenes salitre e tal, que aguantan ben zonas de costa. Zonas de costa? Las plantas. A ver, a planta depende da concentración de salitres. A planta medra naturalmente en ecosistemas acuáticos que están nas beiras de estrada asolada da costa, sí que aguantaría. A depuradora de Cervo está cerca da costa. Ahora, unha concentración sí que lle pode afectar a planta, claro. Si, aí sobre todo tens que ter en conta que tipo de planta vas poñer.
Por exemplo, hai estudios que falan de que normalmente en unidades pois andamos en 6 milisieverts por centímetro, que é unha unidade de salinidade xa importante, pero, por exemplo, en Portugal fixéranse estudios de depuradoras con unidades que están tratando augas de curtidorías despois de pasar por un proceso de unha tecnoloxía convencional, pero estamos a falar de augas moito máis salinas. O que tens que facer é escoller unha planta, unha especie vegetal que sexa da zona e que resista a eses ambientes salinos. A partir de aí, xa... Por exemplo, os cares... Ayer los doctores comentaban eso, que las plantas podían ser plantas de la zona. Nós sempre intentamos coller plantas de la zona para evitar que veñan plantas invasoras, etc. Entón, incluso dentro da mesma especie, intentamos collelas, porque o carrizo, por exemplo, está en toda España, en todo o mundo, en toda Europa. Que son de distribución universal. Pero, claro, están adaptadas ás súas condicións. Entón, sempre intentamos collelas do máis preto posible. Eu teño dúas preguntas máis, porque termos a voz aquí tan fantástico, un seguidor vosso continuo e máis estas depuradoras que tantes fondos, entonces non me cansaría de facer preguntas, porque ao mesmo tempo temos dúas grandes eminencias no tema destas partes, e aparte estamos nun territorio que Quitomiño creo que realmente ten moitas partes para construir estas líneas de depuradoras. Entonces eu creo que hai unha parte de agradecemento por miña parte para todos os organizadores desta xornada, desde o Concello, desde vos por estar aquí, porque están enseñando moito. Pero na vosa presentación hai dúas partes que son moi curiosas, que é a parte que falaxe dos antibióticos, das vacunas, porque é unha das grandes problemas que hoxe nos encontramos nas grandes depuradoras, que aquí entre nós podemos falar dese nivel de contaminación que moitas veces parece que isto non ocurre nada, pero que todos sabemos que por un antibiótico e os nosos defeitas non te van, e todo ese medio que está aí contaminante. Esa forma de eliminación que habíantes mirado e valorado, no tema de antibióticos e vacunas, habitualmente, qual é o resultado? E logo, por outro lado, a de metais pesados. A de metais pesados é algo tamén tremendamente interesado os resultados que presentaste. Qual é o comportamento do aluminio? Porque non fui capaz de enfocar ben se é que realmente o midistes tamén na valoración. E outra, que habitualmente en na zona temos moito, que é o manganeso, que ao mesmo tempo que facemos é producir un bloqueo de raíz, e ao mesmo tempo temos un problema de respiración da planta e de afogamento. Desas experiencias, xa estuvestes en outros lados. Pois, neste estudio en particular, estaba buscando a diapositiva da gráfica. Neste estudio en particular, cal é o problema? Como vedes, hai dous metais que teñen unha eliminación negativa, que son o manganeso e o arsénico. E isto é normalmente para eliminar metais é moi importante tanto as condicións redox, o redox é o potencial de oxidación-reducción, é dicir, é unha especie de medida da auga de se ese auga é anaerobia, moi anaerobia, pouco anaerobia ou aerobia, non? Entón, en función da presencia desas condicións na auga, hai certos metais que precipitan, é dicir, como se transformaran en sólido, por decirlo de alguna maneira, pesan e baixan. Pero hai outros metais que, baixo as mesmas condicións, teñen o comportamento contrario. Neste caso, non o aluminio non o estudiamos, pero, por exemplo, no manganeso ocorre eso. E ocorre eso, se te fixas, en toda a bibliografía que estudiamos, o manganeso e o arsénico teñen o mesmo comportamento, que en condicións anaerobias, en condicións que non teñen oxígeno, redisólvense. Entón, pasan a formar parte da auga. O cal é moi complicado de eliminar. Tes que provocar outras condiciones aerobias nese auga para que ese manganeso e arsénico precipiten e queden como un sedimento. Normalmente, en augas residuais urbanas, como foi o caso deste estudio, a concentración destes metais na auga non é tan elevada como para que haxa problemas de toxicidade nas plantas ou de toxicidade nos medios receptores. Outra cosa é que falemos de industrias nas que as concentracións destes metais xa sexan moi elevadas. Aí este sistema non podemos metelo. Temos que meter un sistema químico que faga precipitar eses metais e eliminalos. Pero para augas urbanas ou augas industriais que teñan unha concentración moderada, pois sí que podemos obter bons resultados. E o resto, como vedes, pois pasa un pouquiño o mismo. Tamén depende moito do pH da auga. Se o pH da auga é ácido, hai metais que precipitan e hai outros metais que se redisolven. O cal
para unas determinadas condicións hai uns metais que van moi ben e outros que non. Entón, tens que intentar combinar diferentes combinacións para eliminar o maior rango que poidas de metais. E despois, cos produtos farmacéuticos, é un problema importante porque hai cientos e cientos e cientos de produtos diferentes. Cada produto que vedes anunciado na televisión é diferente, son moléculas completamente distintas. Entón, moitas veces son moléculas novas que non estaban na natureza. Entón, as bacterias non saben como degradalas. É un alimento novo e non saben como facer. Co cal, aquí tes que xogar un poquinho co tempo de retención, é dicir, que a auga estea máis tempo dentro da depuradora para que as bacterias necesiten máis tempo para, necesitan máis tempo para degradar ese tipo de compostos. Co cal, tes que xogar un poquinho con eso. E despois, pois sí, hai certas moléculas destas, compuestos emerxentes, que si se degradan de xeito natural dentro dun tempo relativamente corto, pero é como todo, empiezas a analizar un montón delas e algunhas van ben, outras non van tan ben. Bueno, eu quería felicitarvos polo vosso traballo, penso que é moi importante e é o futuro, porque actualmente ainda estamos sufrindo guerras a causa do petróleo, pero en pouco tempo posiblemente as guerras sexan a causa da auga, non? Por causa da auga. Entón penso que é posible que estes sistemas non solucionen todo o saneamento de toda Galiza de un plumazo, pero sí que poden aportar solucións a moitas cousas e sobre todo pois ao medio rural e a dispersión, non? Nos últimos 50 anos os concellos foron deixando facer e cada un pois fomos facendo a casa onde puidemos e moitas veces o caro do sistema de saneamento, a depuradora é cara, non? A depuradora convencional é cara, pero o máis caro é a conducción, non? Levar pois kilómetros e kilómetros de condución, que en moitas ocasións esas conducións son moi deficientes, non? Por lo tanto que a auga que chega a depuradora ou chega auga que non debería chegar ou chega a mitade da auga que debería chegar, non? Entón, eu quería preguntarvos se os sistemas, digamos, unifamiliares, non? Ou unha adaptación destes sistemas unifamiliares pode chegar a ser sustentable desde o punto de vista do funcionamento, porque posiblemente unha casa funciona un pouco como comentabas ti o da adega, é dicir, un día duchanse todos e depois non se lavan durante unha semana, non? Por comentar así unha broma, pero posiblemente igual o sistema é pouco, digamos, constante en ese sentido da aportación, aínda que unha casa normal pode aportar pois todos os días entre 200 e 500 litros de auga, máis ou menos, pero posiblemente, como media, pero posiblemente de forma discontinua, non? Por así decirlo. Entón non sei se estes sistemas poden soportar, digamos, o funcionamento de casas ou de unha vivenda unifamiliar, porque eso sí que solucionaría pois moito problema de depuración da grande dispersión que temos, non? Todos fixemos, ou moitos fixemos un pozo negro porque non había forma de solventar ese tema, a pesar de que os concellos teñen que garantir os servicios básicos, di o papel, non? Logo, como sempre, vai facendo e fora. Facer un sistema pois de fosa séptica menos de 5.000 euros igual non sale, por moi pequeno que sea, e ao mellor pois un 20% dese custe se podría facer pois un sistema deste tipo coa garantía de que é efectivo desde o punto de vista da depuración e da non contaminación, mentras que unha fosa séptica sempre está contaminando. Aí, Sí, bueno, apunta primeiro, despois completo. Varias ideas. Antes había unha tendencia que era un pouquiño imos facer unha gran depuradora para 5, 6 ou 7 núcleos. Que pasa? O que comentabas ti, facer a rede de saneamiento deses 5 ou 6 núcleos é bastante máis caro que a propia depuradora. Eso dentro dun caso. Despois está o outro caso de que igual tes 2 ou 3 deses núcleos que tes que bombear toda a auga para que chegue a depuradora. O cal eso é bombeo continuo, averías nas bombas, etc. Entón, antes había cartos e antes esa era un poquinho a tendencia que había.
Agora estamos a facer a tendencia un pouco contraria, que é o que se chaman os sistemas descentralizados, é dicir, vamos a tratar cada núcleo e facer unha depuradora pequena para ese núcleo, porque agora hai sistemas que non costan tanto de facer e que non costan tanto de manter, co cal é rendible económicamente. Entón, despois, para o tema das casas, estes sistemas de humidais, por exemplo, un dos socios que eu teño en Dinamarca, este ano leva unas cerca de 150 en casas. De feito, mándame ás veces fotos e ti ves a roupa tendida da propia casa dentro da humedade. O tipo ten as cordas dentro da grava, ca roupa secando aí, os carrizos. E ten a parrilla xusto ao lado. Co cal, este sistema para as casas va moi ben. Tens que facer unha pequena fosa séptica, primeiro, para reter esa materia en suspensión, e despois un pequeno humedal que, por exemplo, para unha vivenda de 4 personas, podemos estar a falar de 8 metros cadrados. É dicir, é como se tiveras un pequeno xardín dentro da túa casa, e, bueno, a auga xa sale depurada con parámetros legales para verter nun cauce. Eso sí que podería solucionar moito os problemas de dispersión poblacional que temos en Galicia. Pero estes sistemas empezaron en casas pequenas, precisamente. Co cal, en casas pequenas funcionan bastante ben. E o mantemento é bastante sinxelo. Xa che digo, en países como Dinamarca e tal, que teñen outro tipo de concepto diferente ao noso, ali os meus colegas están facendo, sobre todo, negocio en casas particulares, máis que en concellos, máis que en industrias, todo eso. Sí, aquí a verdade, eu proxectos levo feito varios, sobre todo para a xente que quere executar por si mesmo, é dicir, de autoconstrucción. O ideal para este tipo de proxectos así pequenos é o filtro de granos, a 1000 veces mellor que o filtro de macrofitas. Eu tamén teño feito filtro de macrofitas, pasa que nunha vivenda pequena conseguir esa relación de volumen, superficie que faga rendible o coste inicial de instalar este sistema o fai pouco atractivo. O que sí temos feito son sistemas totalmente biodegradables, é dicir, en vez deste sistema, canas dunha malla de coco e faz un filtro de macrofitas en flotación, e unha vez está o filtro composto, pois non hai ningún problema. O sea que ambos sistemas son perfectamente factibles, incluso como, bueno, que expusen antes, que unha combinación dos dous, que foi unha proba que se fixo, e, bueno, pois, xa digo, non volvín a mirar, pero está cumplindo con os requerimentos de Augas de Galicia, que, bueno, pois, como declarou é dicir, para unha vivenda fixo unha declaración de vertido, que é algo que non se solía facer, pero que agora si existen, sobre todo para edificacións de nova construcción e así, pois existen que se faga esa declaración de vertido, unha declaración simplificada para un núcleo de menos de 200 habitantes, moi sinxela, pero que implica unha responsabilidade por parte do propietario. Entón, para este tipo de situacións así, que decías ti, fosa séptica, un filtro de grao, perfecto. Despois tamén se dá a situación de que, bueno, hai que infiltrar na meirande parte dos casos, hai que infiltrar a terreo, non hai un río próximo para verter. Non hai, bueno, hai que diseñar tamén un sistema de infiltración que continúe cos procesos de depuración por medio do que se chaman os tratamentos de suelo acuífero, e o resto da flora bacteriana que está nesas primeiras capas orgánicas do solo, o que continúa cos procesos de depuración. É dicir, un correcto deseño non é caro e perfectamente sostivo, o sea, cumple cos parámetros máis exigentes. Que pode costar? Depende que non faga. Claro, depende que non faga. A ver, os custes así de tipo autoconstrucción, creo que non chegan uns 1000 euros. O sea, a grava 30 euros metro cúbico, así. Hai que mirar un poquinho. Por exemplo, estes sistemas poden combinarse co pozo negro que podes ter na casa. O pozo negro chamase así de toda a vida, pero realmente é unha fosa séptica. Que ocorre? A auga que sae dese pozo negro non cumple parámetros legais. Entón, moitas veces a xente o que ten que facer é chamar unha chupona e que veña e que baleire.
Pero que pasa? Si ti despois pones un humedal, ese efluente que sae de aí, ou unha vez que a fosa está chea, evidentemente desborda. Entón, ou chamas a que valeiren ou tratas ese agua. Se a tratas nun humedal, xa poderías facer unha infiltración dentro dos parámetros legais. Para unha vivenda, si poñemos unha pequena reixa de desbaste enterrada, porque, a ver, as vivendas ti podes controlar o que botas no retrete, non? Unha población é máis complicado, a xente pensa que un retrete é un vertedoiro, e non é así, porque despois temos os problemas que temos, pero nunha vivenda, se ti pos unhas reixas para o gordo, aproveitas o pozo negro e despois pos un humedal, si tiveramos que colocar todo, imagínate unha vivenda nova, que non ten nada de nada, pues andaríamos polos, depende do terreo, se é moi independiente e tal, pero entre 4 ou 5.000 euros instalando todo. Si é solamente un humedal, pois igual estamos a falar de 2.000 3.000 euros, depende. E se o faz ti, moito menos, porque só tens que comprar a grava e a lámina. Son sistemas moi asequibles, porque despois eso, tes unha pequena bombita na casa e funciona 1 hora ao día. E xa está, non tes máis. Durante estes días hai unha cousa que queda moi clara, que é a importancia da planificación que temos indicador dos días. Planificación e interacción con medios, tanto con medio natural como con medios estructurados. Entón, a miña curiosidade, sobre todo nos sistemas que se implantaron en concellos, se houve algún tipo de reacción adversa dentro da poboación local e se houve algún tipo de medidas ou accións educativas, formativas, no caso de que se produxesen ese tipo de reaccións ou simplemente como medidas preventivas. Pois, mira, que estou constipado e non escuito moi ben, se me podes repetir a... Sí, digo que hai, no caso destes sistemas que se utilizaron en concello, sí, vale, se houve algún tipo de reacción adversa por parte da poboación local, ¿no? Porque creo que os sistemas de medais a xente e se houve algún tipo de accións, de medidas que sexan formativas, educativas. No, positivas dos concellos para explicar, ¿no? Sí. Positivas dos concellos para explicar como reaccionou a xente coa planta. Claro, en algúns casos sí que se fixeron, por exemplo, en Cervos, despois de estar a planta, se fixeron, bueno, pues unhas jornadas así de aproximación. No caso de... Está lonxe, non? Está lonxe das casas. Non está moi longe, está pegada. De feito, ao principio había problemas de cheiros, bueno, que nos tuveron locos. O que pasa que os cheiros non salían da balsa. A xente toda pensaba que salían da balsa. Salían dun colector que estaba mal instalado, se meteu un sifón, e aparte se meteu un filtro de turba. Sí, pero tamén se fixe un sistema así moi rudimentario, un depósito de auga de polipropileno, se encheu con turbas, se plantaron aromáticas e se quiso pasar por aí a saída de gases. E con iso se solventaron os problemas, pero bueno, as casas ali están hai vivendas que están a 50 metros. É unha balsa de 1.000 e pico de metros cuadrados, pois chea de agua residual. Sí. Protestas. Ao principio sí hubo protestas, pero unha vez que se solventou ese problema do colector e o problema da propia unidade compacta da cámara de entrada, pois pensaban de haber protestas, pero bueno, ao principio sí que había. De feito, todo enfocaba que era lago ali, con auga residual, pero bueno, despois viña ali e efectivamente comprobamos que a lagoa non cheiraba, porque unha vez que se instalan as plantas en riba, xa ese proceso de digestión anaeróbica moito máis lento que o aeróbico, digamos que queda compensado co ese primeiro desenrolo da planta. Unha vez que se instala a planta, xa non cheira auga residual. Normalmente nunha depuradora o que máis cheira é a reixa de desbaste. É dicir, ao principio sempre poñemos unha reixa de desbaste por eso, porque a xente tira pois toallitas, etc. Non tens que ter unha estructura que retenga todo eso. E eu, as depuradoras que he visto, en todas, o que máis cheira é esa unidade, porque claro, a merda queda na reixa e iso cheira, porque está o aire.
Despois as balsas e os humidais realmente non cheiran. É esa unidade que tes que poñela, porque non te quedan máis narices que poñela. Pero esa unidade é a que máis problemas de cheiros xeran en todas as depuradoras. Despois, no noso caso, a ver, estamos a comenzar en concellos, pero polo menos neste concello a acoxida foi bastante boa. É dicir, en principio a xente está moi ilusionada co proxecto. Bueno, nos fixéramos tamén varias xornadas informativas aos concellos, sobre todo cando tiñamos en marcha este proxecto Highway, e fixemos unha en 2015 na universidade. Viñeran moitos concellos, estiveron na planta piloto esta que vos enseñei nas fotos e tal. Bueno, estiveron ali, estábamos tratando auga residual máis cargada, porque collíamos auga residual de filoloxía, pero ademais botábamos máis contaminantes para que fora máis cargada. Alá non cheiraba, entón, cando levas a xente a unha planta máis ou menos así e realmente ven que non cheira, é cando empezan a confiar un pouquiño na tecnoloxía. Sempre vai haber xente que evidentemente non quera unha depuradora cerca da casa. Pero creo que este tipo de depuradoras teñen moita máis aceptación que unha depuradora convencional, que sí que pode ter máis problemas de cheiros. Para cuántas vivendas é esa que está desarrollada? 140 personas. Persoas, sí. Nos, de feito, en Coristanco foi o propio Concello o que solicitou o cambio de tecnoloxía. É dicir, aí hubo que facer un proxecto adaptativo. Nesas balsas enormes que hacéis, non? De humedales, cando ven moita chuvia, iso llena todo de agua. Ese non está ben aún depurado, iso non haber contaminación. Pola chuva? Sí. A ver, en realidad, nun filtro de macrofitas hai que distinguir dúas zonas. O que está por enriba do filtro, porque digamos que esta estructura non queda sobre, queda por debaixo. Aquí temos auga. Esta auga está depurada. A auga por debaixo é auga con carga. Está constantemente filtrando. Si nos chove enriba, o único que vai salir é máis auga. Claro, sí. Supuestamente estará toda xa... Claro, porque precisamente por ese procedimento. É dicir, que pode pasar? Que sae máis caudal, máis diluído. Pero o importante ao final é que cumpla os parámetros a auga de salida. Que saia máis caudal ou menos, aparte o que pode caer unhas balsas de 300 metros cuadrados tampouco é tanto. Claro, es que hai que ter en conta que a choiva que cae simplemente na superficie da balsa, porque normalmente faixe un montículo protector ao redor para que a auga descorrentía do resto non entre dentro do humedal. Cal é o problema da choiva aquí en Galicia? Non é o problema da choiva que poida caer dentro do humedal, é as infiltracións que hai nos sistemas de saneamento. Os sistemas de saneamento teñen un montón de infiltracións, entón, cando chove, ti estás a depurar auténticos ríos de auga dentro da depuradora, porque ven un montón de auga de infiltración que collen todas as redes de saneamento. Ese é o problema de verdade, non a que cae dentro da propia balsa, porque xa está diseñada para ese auga que cae. Que ocorre? Normalmente, o principio das depuradoras faise como unha especie de canle de desbaste onde está esta reixa, e chegado a un determinado nivel, cando ven moita auga de choiva, desvíase e sale directamente para fora. Por qué? Porque se considerase que está moi diluída, porque hai moita choiva, entón cumple parámetros. Pero evidentemente ti non podes meter toda esa auga dentro de unha depuradora que está diseñada, imagínate, para 100 metros cúbicos día, e veñenche 1000. Non funciona ningún tipo de depuradora. Entón o que tens que facer é un pequeño bypass ao inicio para evitar eso. Pero o problema son as redes de saneamento. Bueno, no caso de Cervo chegamos a meter 6 veces o caudal. Claro, pero eso ya fai que a depuradora sufra. A ver, é unha das ventaxas que ten a propia hidráulica do lagunase. Permite esa variación de caudal. Claro, 6 veces non prolongado, pero en Cervo, por exemplo, se fixo a proba de non aliviar. Tamén hai un aliviadoiro no pozo de bombeo, un pozo de bombeo susto na base da depuradora, pequeno, porque digamos que verte hacia abaixo hubo que bombear para bombear hacia a zona onde está a depuradora, un bombeo pequenino. En ese bombeo hai un aliviador, porque hai que deixar sempre un
aliviadero, de todas as depuradoras. Pero se chegou a cortar durante temporadas un pouco para ver como respondía a depuradora. Hubo un inverno que non estuvo aliviando, agora non sei se volveron a aliviar ou non. Claro, que fai a depuradora? Si entra moito caudal, nos o medo que temos, sobre todo con o sistema de cortinas que leva, é que se este lavando toda esa masa decantada e que suba en sólidos. Hubo unha vez que, por exemplo, subiu os sólidos, estaba dando de sólidos, me parece que a media anda aí sobre 13 miligramos litro. O sea, estas depuradoras todas en sólidos van de maravilla, tanto os filtros de grava como as motorcitas en flotación. Bueno, pois subiu a 60 miligramos litro, bueno, se aliviou, se volveu a recircular, volveu a normalidade. Sin embargo, donde si máis notamos que esa hidráulica da propia lagoa afecta é na distribución dos colectores. Se esa distribución está mal, automáticamente suben pois, en 5 puntos os sólidos. Ecosólidos, pois, tamén toda a contaminación dos microbiolóxicos, os coliformes. Son o que primeiro sube a concentración ante un fallo nesa hidráulica do sistema. Non é recomendable, creo que decías ti, meter semejantes caudais, pero en Coristanco, por exemplo, non chega a ese nivel, que, bueno, os colectores, pero está en 3-4 veces o caudal de entrada, se está deixando entrar. De momento están tirando. Bueno, si os parece, lo deixamos aquí, entonces, agradecerle aos ponentes a espléndida presentación e, desde logo, a vosa asistencia e a vosa paciencia. Espero que, por lo menos, todos salgamos con ideas novas e renovadas do que é o saneamento e que, bueno, que calquer cousa que sigamos facendo, vos avisaremos para que sigades participando con este interés. Moitas gracias a todos.